Medio cento de alumnos están a piques de rematar a ESO no IES da Illa de Arousa. Deles, 22 aínda non saben onde se escribirá o seu futuro. A Xunta non lles garante que poidan cursar o bacharelato no centro de referencia no veciño municipio de Vilanova. Levamos un mes en educación xa con educación, hasta ahora non nos dixeron nada porque non é unha cousa de 2 días. É unha cousa que xa levamos tempo xestionando e ata agora pois non nos dieron ninguna resolución, daí que agora a nosa concentración de manifestarnos pedindo realmente o que por dereito nos pertence. Pertence unha educación de calidade e unha educación igualitaria igual que todos os concellos. Reclaman poder acceder ao bacharelato en igualdade de condicións que o resto de mozos. Consideran que o lóxico é que se lles conceda praza en Vilanova, tendo en conta que como bacharelato non é obrigatorio, hai que pagar o transporte. Con toda a rapazada acudindo ao mesmo centro, os pais e nais poden organizarse para facerlle fronte a ese gasto. Se nos desegregan os alumnos, dous aquí, un ali, outra lá, como facemos eso? É inviable. Eso é inviable. Entonces, claro, nos pagamos un taxi, cada uno a su hijo todos os días, porque aquí transporte público non hai. Entonces, claro, non é viable. É un agravante do transporte con relación á carencia de bachillerato aquí. Que é precisamente outra cuestión que aproveitan para poñer sobre a mesa. Coa implantación do bacharelato neste centro, o problema acabaríase. Sería o punto de inflexión de pensar que a mellor a illa tamén necesita un bacharelato, igual que outros centros, non? Ou polo menos un transporte axeitado para que os nosos fillos podan ir a centros xa non só de bacharelato, senón tamén a mellor de formación profesional. Apoiando esta reivindicación se estivo tamén o alcalde da Illa de Arousa. O goberno local xa se puxo en contacto coa Xunta para que se busque axiña unha solución. Nós tamén nos sumamos a esta petición, a educación, para que lles dea unha solución definitiva e non teñan que estar esperando hasta o mes de setembro a cegas para poder, todo o mundo necesita unha previsión e todo o mundo necesita facer unha preparación, sobre todo cando hai un cambio destas características, non de paso de secundaria a bacharelato. Pero polo de agora o goberno galego dá calada por resposta, indicando únicamente que o asunto vais acabar arranxando.